Taparnos para estar menos vacías. É o corazón que murcha, porque esta sociedade nos está murchando. Con tanta suor esvarada en van, con tanto fillo malparido e non querido, con tanta falta de estado de benestar prometido, cun feixe de solapas como remendo, con nais matadas e pais ausentes, con tanto fío para tantas poucas agullas, que hai tempo se perderon. Pérdidas sabidas e queridas, e outras roubadas. Porque o riso xa se sobrevalora tanto como o diñeiro, que as gañas se desbotan no comezo dun luns calquera, e os beizos québranse máis pola sede que polo frío. E xa van moitas bágoas sen sentido, de tanta xente, como raiva e medos. O medo á loita, o medo á queixa, o medo a non saber saber o preciso, no momento cómplice de tantas caricias. Bos tempos en malas etapas que nos destrúen tanto por dentro. Escapatorias dignas de estudo e entendemento, sutiles manobras de trapecista en paro. Estamos parados ante un desastre e seguiremos camiñando, porque non só hai luns calquera, hai lúas cheas que dignifican o desastre. A formación como meta de autocoñecernos e salvarnos dun abismo fondo e cada vez máis constante. Consolamos en mentiras manipulables e decidimos taparnos para estar menos vacías. Somos as fillas das putas, das vellas presas, das ninfómanas, das mortas por un país, por un ideal, por unha cultura, por un amor. Somos as netas das ignorantes, das librepensadoras, das inseguras, das galegas fortes e das maltratadas pola Igrexa. Somos as nais dunha terra en pena, dun mar desconxelado en verso, dun aire impregnado en delirios e dun planeta cuberto de merda. Somos máis que un xénero, máis que un estigma, máis que un prototipo, e queremos ser libres, sen medo a selo, toda unha vida. E todo serán sumas, con omisión de restas, e caerán os mitos que nos inculcaron de nenas, apoloxía ao terrorismo, liberdade áurea e desconexión ante calquer prexuízo. O tabaco orgánico e a flora astral, temores libres de conquista colonial, tensións ante fatigas nobres, cúmulos de conversas plenas, o banal restado, o amor sumado e consumado ante doenzas, medicinas en cápsulas, nais con tetas libres nas rúas, tremores nas nádegas deconstruídas, fora eus, sempre nós, sempre xuntas, inversións que axuden a loitar para construír o que xa non quere ser un ideal, senón un xeito de libre pensar, de crear, de crearnos, ceibes, ser pensante, ser valente, seres unidos polo simple, polo necesario, para querernos e comezar a valorarnos. O simple das verbas é un berro desesperado, e si me despido é por gratitude ante a beleza do estraño. E todo debería ser beleza, e todas. No claro e fumigante desterro, nunca fuches ti quen foi collerme, porque aparte de se me romperen as unllas todas, crispábanme os nervios, e as peles malas dos beizos embranquecían co avance do sol. O reloxo estaba mal pintado, naquela boneca de porcelana, cual neno mal alimentado. Cousas da crisis primermundana. Abismos plurilingües e distintos, e o baile na foliada significaba diversidade, vida, alegría, tranquilidade literaria e divina comedia. Sempre recitamos, para nós, sendo nós, a totalidade dun sentimento alegre. Dende que a samba é rezo para os desolados, o mundo non para de bailar con moito ritmo. Unha graza querida e requerida. A tristeza é samba, a alegría é samba, o medo é samba, o choro é samba. Nós somos samba, meu menino. Nós somos o desgraciado que quedou no mundo, por sorte. A lealtade é un sentimento, o abismo dun futuro inconexo e preocupado, o rostro sen ollada fixa o escaparate do consumo xa consumado, o cantar do pobo sen uñas coloradas, os beizos da mosca bicando merda. Joder, tamén é samba. Ya me voy, ya me voy. Pero vouvos ler unha serie de frases de mulleres feministas que dixeron cousas importantes e que a veces nin chegamos a coñecer. Oprimidos os homes é unha traxedia, oprimidas as mulleres é tradición. Letty Cottin. Feminismo é a noción radical de que as mulleres son persoas. Virginia Woolf. Houbo un tempo no que camiñaches soa, escribiches soa, estudiaches soa e te vestiches soa. Lembra ese momento. Monique Wittig. Bueno, a pronunciación. O opresor non sería tan forte se non tivese cómplices entre os propios oprimidos. Simone de Beauvoir. A forma máis común de que a xente entregue o seu poder é que crea que non o ten. Alice Walker. O feminismo é unha forma de vivir individualmente e de loitar colectivamente. Simone de Beauvoir. O máis escandaloso que ten o escándalo é que un se acostumbra. Simone de Beauvoir. E ahora moitas gracias. <laughs>